Bienvenidos a todas y a todos. Hoy es un día importante para el Depor, para la fundación del Depor y sobre todo para todos los que creemos que el deporte no es solo deporte, sino que también tiene un gran poder transformador de la sociedad y de nuestro entorno. Hoy presentamos Impacto D, el nuevo plan director tanto de la Fundación RCD Deportivo en conjunto con la Fundación La Liga. Un día, el de hoy, que marca un nuevo punto de partida en nuestro camino compartido hacia un futuro más justo, más sostenible y comprometido con nuestra gente. Desde su origen, la fundación del club ha tenido un claro propósito: utilizar el fútbol como motor de transformación social. Porque para nosotros el deporte, cuando se vive en valores, tiene capacidad de unir, inspirar y generar oportunidades donde más se necesita. No solo se juega en el campo, también se juega en la vida, en cada gesto, en cada proyecto y en cada paso hacia una sociedad mejor. Enhorabuena a la Fundación del Deportivo, a su equipo y a todos los que creen que el fútbol, cuando se pone al servicio de las personas, tiene un poder verdaderamente transformador. Gracias por recordarnos que el impacto más importante es el de dejar huella en la vida de los demás. Porque todos los que estamos aquí estamos convencidos de que lo que hacemos fuera del campo todos los días importa también mucho. Representa el espíritu con el que la Fundación del Depor afronta esta nueva etapa. La voluntad de seguir siendo un motor de transformación, un espacio de encuentro y una herramienta de esperanza para muchísimas personas. Somos un club con historia, pero sobre todo con un propósito. Porque en el deportivo creemos que el fútbol tiene la capacidad de cambiar vidas, de unir generaciones y de construir comunidad. Con Impacto D, la Fundación RC Deportivo reafirma su compromiso con la comunidad gallega y con el futuro. Muchas gracias y Forza Depor. ¿Buscas el equilibrio perfecto entre ejercicio y relajación? En Termaria Casa del Agua tenemos todo lo que necesitas. Desconecta en el Talaso después de entrenar o haz una clase mientras tus hijos aprenden a nadar. Aquí disfrutamos todos. Nacer é fácil cando sabe o teu propósito. Hoxe nacemos para ser o fogar de vidas enteiras. Hoxe empezamos a construir o lugar no que nacerán historias, viaxes, aventuras, soños, esperanzas, retos, promesas. No que nacerán persoas. Este será un sitio especial na vida e na memoria de moitos homes e mulleres. Un lugar que nunca esquecerán, porque será aquí onde empezarán a soñar e será aquí onde cumprirán os seus primeiros retos. Recordarano para sempre, o sitio no que empezou todo. Porque o futuro non é único e abstracto. O futuro está composto por miles de vidas que teñen nome propio. Antía, Carlos, Isabel. Sementaremos ilusión e veremos medrar a talentos diferentes. Todos eles compartirán a orixe e os valores das sementes ben plantadas. A honestidade, o esforzo, a visión colectiva. O noso compromiso e a nosa responsabilidade, crear o mellor sitio para crecer.
vas concienciando para tu futuro? Con mi madre. Este encontro da xornada 24 da segunda ref do Grupo 1 que hoxe, domingo pola mañá, no campo Arsenio Iglesias do Deport Training Center vai enfrontar ao Deportivo Fabril e ao Numancia nun encontro moi importante para ambos equipos por parte local para intentar recuperar o liderato que se perdeu a pasada semana despois de empatar e de que o Oviedo B gañase e por outra banda o Numancia que quere sair desa mala situación na que se encontra na metade da táboa e volver ás posicións de playoff. Lembren que esta retransmisión ven da man, como sempre, de Auga de Parada, que acompaña o Fabril durante toda esta tempada nos seus partidos como local. Como hicimos a xornada 24, o Fabril encontrase segundo con 46 puntos, empatado a puntuación co líder que é o Real Oviedo B. No caso do Numancia, estamos falando da séptima posición da táboa, o equipo soriano que se encontra con 36 puntos e que quere subir posición. Despois dunha racha moi mala nas últimas 10 xornadas, sacou únicamente 12 puntos. Imos ir agora coas aliñacións e contarles un pouco a previa deste partido que vai comezar en 3 minutos. Luce o sol no campo Arsenio Iglesias de Abegondo, no Deport Training Center. Despois de moi malos días de tempo, por fin pois recuperamos un pouco a normalidade neste sentido. En breve, como dicimos, vai comezar o partido e imos aproveitar para repasar as alineacións primeiro no caso do Fabril, que vai xogar con Hugo Ríos en portería, Quique Teijo lateral dereito, imos ter a Mané como lateral esquerdo, Aarón e Samu na parella de centrais, por diante a Noé e a Enrique, teremos nunha banda a Manu Ferreiro, na outra teremos a Fabi, Nájera como media puntea e arriba en Songo Vil. Agora repasamos a alineación do Numancia cando saltan os futbolistas ao terreo de xogo, o capitán do conxunto deportivista que Hugo Ríos, o capitán do Numancia que Mustafa. Agora falaremos da alineación, como digo, do equipo visitante. O árbitro do encontro que vai a ser Jairo Muñoz, do Colexio Extremeño. Xa se saudan os protagonistas do encontro no céspede do Arsenio Iglesias. En breve vai dar comezo este partido, como dicimos, partido importante, partido clave, porque o Fabril podría recuperar o liderato. No caso do Numancia, subir posicións e chegarse a ese playoff, un equipo histórico que perdeu a categoría, curiosamente, no ano 2020, cando lle ocorreu o Deportivo nesa segunda división, e que dende entón alternou segunda federación con primeira federación, pero nunca puido regresar a segunda máxima categoría do fútbol español. Levanos tratando de volver ao fútbol profesional e o primeiro paso para poder conseguilo é sair desta segunda ref. Xa vai comezar o encontro e agora, como digo, imos a repasar a alineación deste Numancia que está adestrado por Ángel Rodríguez e que, como digo, ven nunha racha moi mala. Onte, en Deport Live vai Sotelo, analizábamos a situación, un equipo que nos últimos 10 partidos só conseguiu 12 puntos, o cal pois bastante definitorio de como se encontra o equipo de Soria. Saúdense xa os capitáns, como vemos, sol bastante importante, o que temos hoxe aquí en Abegondo é algo moi bo porque imos poder seguir un partido xa con bo tempo despois de varias semanas onde estábamos vivindo encontros baixo choiva e baixo outras circunstancias. Vaise poñer a pelota en xogo, como ven, o Fabril que viste de blanquiazul, o Numancia
camiseta, como sempre, de color vermello, e o partido que vai dar comezo neste Deport Training Center, xornada 24, Fabril Numancia. Imos ver se dá iniciado o partido. E toda a sorte do mundo, sobre todo para o Fabril, a ver se contamos hoxe unha nova victoria e un novo paso adiante do equipo de Manuel Pablo. Xa comeza o partido, xoga o Fabril en zona defensiva, pelota para Samu. Samu enviando atrás para o guardameta Ríos. Ríos tocando a dereita para Aarón. Aarón saindo de atrás, xogando outra vez a posición de Samu, o 26, toca en corto, recibe xa con número 10 a espalda Enrique. Tocando para Samu, Samu a esquerda para Mané. Mané retrasando, tocando agora na zona defensiva o Fabril sen demasiada prisa, tratando de buscar a mellor forma de avanzar. Na defensa Samu, buscando un compañeiro en contra Mané, xa consolidado neste lateral esquerdo. Robou Numancia, ven Dani García, xogando para o 21, para Delgado, quería tratar de poñer a Delgado, acabou rexeitando un futbolista do Fabril e banda. Para o equipo numantino será Alain o que poña a pelota en xogo. Tocando nesa banda dereita, quería levala, non puido, cortou o Fabril. Ollo, error agora de Mané, leva a pelota Alain, o centro ao área, vai rexeitar o Fabril, será córner para o Numancia no minuto 2 de partido. Esvarou aí Mané, eso propiciou a oportunidade do equipo do Numancia. Mira o córner dende o lado dereito. Imos ver o lanzamento e a posibilidade para o equipo visitante. O centro directamente ao área, o remate, acaba sacando a defensa do Fabril, que trata de montar a contra. Pelota que ven agora na zona media do campo. Xogando aí o número 21, Delgado, para o guardameta Iván Martínez. Pelotazo arriba. A pelota que queda rexeitada. Trata de elevala por aí o número 10, Juancho. Trataba de gañar a Álvarez agora. Finalmente non é posible. E pelota para Hugo Ríos. Caminando xa a esquerda. Quería combinar Nájera. Tamén Mané non foi quen de conseguilo. Pelota para o Numancia. Xogando o equipo soriano, que repasamos a aliñación. Xoga con Iván Martínez na portería, Alain lateral dereito, temos a Ian de Frutos como parella de centrais. O xogador que se complica aí o Fabril na salida, nada, saca Mané a pelota pero había falta. Como digo, Iván Martínez na portería, Alain lateral dereito, Fermín lateral esquerdo, de Frutos e Ian parella de centrais, un centro do campo por diante con Delgado, Mustafa e Néstor. Arriba xogan Juancho, Álvarez e García. O dianteiro centro, tocando xa o Fabril dende atrás, con Aarón, o número 4, xogando a súa esquerda para Samu. Recibe o 26, aguanta Samu a pelota, trata de buscar un espazo. Polo de agora non é moi evidente a presión do Numancia, pero sí que xera algúns problemas en saída. Marcha coa pelota Teijo, avanzando polo centro, abrindo a banda esquerda, aí vai aparecer Mané, controla co peito, toca atrás a pelota, a posición de Samu. Samu combina con Enrique, Enrique con Samu. Samu aguantando e xogando outra vez a súa dereita para o seu compañeiro na zaga, para Aarón. Apertura a banda dereita, recibe por aí Fabi, xogando hoxe nesa posición de extremo dereito. Parece que finalmente temos a Nájera un pouco máis acostado ao lado esquerdo e Manu máis como media punta. Enrique, tocando atrás para Aarón. Aarón para Samu.
busca o Fabril romper liñas, Coiro para Nájera, quere marchar Nájera, xoga a banda esquerda, recibe Mané, aguanta Mané, tocando por dentro, non puido, cortou o número 12 do Numancia. Neste caso, trataba de avanzar, era Álvarez, cortou agora o Fabril xogando Enrique, pelotazo arriba, trataba de encontrar a carreira de Manu Ferreiro, era complicada, Coiro para Iván Martínez para o gardameta do Numancia no minuto 6 de partido, 0-0, aquí no campo Arseno Iglesias do Depor Training Center, saindo dende atrás o Numancia por medio da line, tocando para Delgado, vai a recuperar o Fabril, vai a aparecer por aí Nájera, o 7, aguanta Nájera, fréase, toca a esquerda, recibe Mané, pegadiño línea de cal, combinación en curto, con Manu Ferreiro, que quería levar a pelota, foi ao suelo, o árbitro que non hai nada, e pelota outra vez para o Fabril en zona defensiva. Aarón pensa e xira, toca para Samu, Samu aguanta, pisa, mira e cruza divisoria neste perfil esquerdo, tocando a posición de Mané, Mané pechado aí por un xogador do Numancia, volve Samu, Coiro a dereita para Aarón, agora intentando iniciar dende o outro lado da zaga, Aarón que amagaba co desplazamento en longo, finalmente toca para Teijo, Teijo recibe combinando con Samu, Samu para Enrique, Enrique atrás para Hugo Ríos, se está presionando bastante ben o Numancia, a pesar de que non é unha presión moi intensa, costalle moitísimo o Fabril sair desa situación, está xerando certos problemas ao equipo de Manuel Pablo, tocando o Fabril, Samu, apertura a banda esquerda, agora encontrou o carril Mané, avanza Mané, pode poñer o centro Mané, quere caer en fondo, o centro de Mané, balón ao área, acaba sacando o Numancia, queda a pelota para Teijo que aparece polo lado dereito, continúa Teijo, pisa Teijo, pico da área, tocando corto para Noé, apertura agora para Fabi, vimos ver a Fabi pode poñer o centro, combinación en corto con Manu Ferreiro, borde da área, tocando agora para Teijo, Teijo no lado dereito, non o ve claro, e retrasa a pelota para Enrique, xogando Manu agora, combinación rápida, pero volve a replegarse o Numancia. Fabi quere avanzar, continúa Fabi, pode poñer o centro de Fabi, pasado, ollo, segundo pau, pode quedar Mané, o tiro de Mané, para onde Iván Martínez? Pois equivocouse e Alain, o futbolista do Numancia, deixou correr o balón, apareceu Mané, pegalle con perna esquerda duro, boa parada de Iván Martínez do gardameta do Numancia para evitar o gol, vemos aí a repetición, a xogada ao centro de Fabi, que parecía que non chegaba a ninguna parte, o fallo de Alain e o tiro de Mané, que iba claramente dentro da portería, o a man de Iván Martínez, vai o córner dende o lado esquerdo, Noé e Enrique, levanta o brazo esquerdo, vai vir o centro, o balón colgado á área, saca no primeiro pau o Numancia, e a pelota vai marchar por banda, será saque de lateral para o Fabril, no minuto 9 de partido. Mané poñendo xa rápidamente en xogo, recibía por aí, non puido controlar o balón, era finalmente Manu Ferreiro, e a pelota é agora para o Numancia. Néstor xogando con Fermín, buscando arriba o desplazamento para Juancho, Juancho quere xirar, non vai ser quen de levar o coiro, a pelota acaba na zona defensiva do conxunto soriano, Iván Martínez, o gardameta, pisa a pelota, espera que alguén lle presione, xogando na zona defensiva, Ian, en profundidade, recibe agora por aí Fermín, lado esquerdo, xoga por dentro para Álvarez, o tiro de Álvarez, queda a pelota rexeitada, vai a gañar Nájera, xogando atrás para Mané, e Mané para o gardameta Ríos, olla a presión aí de García, a apertura de Ríos, que a que non chegou Teijo, sí que chegou Fabi, que xoga atrás precisamente para o lateral dereito, recibe Fabi agora con campo por diante, a apertura, lado esquerdo, recibe Mané, cruza divisoria Mané, quere romper liñas, frénase, toca en corto para Nájera, Coiro agora para Samu, Samu pisa, avanza,
Busca un compañeiro e non encontra ninguén, retrasa para Enrique, que se incrusta entre centrais. A pelota chega aos pés de Ríos. Samu invierte o xogo de esquerda a dereita buscando a Fabi, non vai ser bo o desplazamento, pero toda a vantaxe chega para Teijo, que marcha do primeiro en velocidade, pode marchar do segundo, frenase Teijo, aguanta a pelota ao lado dereito, zona de 3/4, toca en corto para Fabi. Fabi quere vir por dentro buscando un compañero, marchou do primeiro, do segundo non puido, pero había falta do futbolista do Numancia. Neste caso, do número 21 de Delgado. E pelota para o Fabril neste minuto 11 de partido. Esta retransmisión, lembren, como sempre, con auga de parada, que acompaña o Fabril esta tempada nos seus partidos como local, por unha falta moi lonxana, uns 5-10 metros por diante da divisoria dos dous campos, un poquinho escarada a dereita, pero parece que vai a colgar dende aí Manu Ferreiro. O centro de Manu, ollo remate fora. O remate chegando de segunda liña. Non colleu portería. Ese remate final de Aarón. Saque de meta para o Numancia. Preparado Iván Martínez para poñer o coiro en circulación. Hai que decir que este Numancia, vamos a ver a repetición da falta, ten no seu xogador máis perigoso, polo menos en canto a anotación, a Jonathan González, pero hoxe non pode estar no partido, así que a verdade é que o equipo despois baixa bastante nese sentido, porque o seguinte goleador é o que está hoxe de dianteiro, García, que só leva 4 goles. E máis, leva a favor o Numancia esta tempada 30 tantos, 12 son de, como digo, Jonathan González, polo tanto, xogador capital que hoxe non está na convocatoria do equipo soriano. Balón arriba, trata de salvala, o Fabril vai no conseguir pola banda esquerda, ben en Songovil, quería marchar en velocidade de Ian, vai pechar o defensa do Numancia, corta a pelota, saque de lateral para o Fabril do lado esquerdo, al ladiño dese banderín de córner. Listo. Mane para poñer a pelota en movimento, buscaba Nájera. A pelota marcha outra vez fora, saque de lateral, dentro do mesmo sitio para o Fabril. Mane agora enviando aí para Ensongovil, que quería salvar o coiro, non sei se vai conseguir. Dixo o árbitro que non saiu. E pelota para o Numancia, balón arriba, corta Samu, trata de gañar a Mustafa, o capitán do Numancia de primeiras, non de segunda sí, pelota para Juancho, retrasa, para o guardameta Iván Martínez, a apertura para Ian, dentro da área propia, presión agora intensa de Manu, balón arriba para Mané, Mané corta, quería marchar en velocidade, a pelota quedou rexeitada, creo que hai falta de Mané anteriormente. Sí, correcto. Falta de Mané sobre Alain. E pelota para o Numancia. Minuto 14, polo de agora pasaron poucas cousas aquí no Depor Training Center. Seguimos con ese 0-0. Unha ocasión para o Fabril co disparo de Mané, boa parada de Iván Martínez. O certo é que o Numancia, máis alá dun achegamento así no inicio do encontro, non tivo moito máis. Está sendo un partido bastante igualado cos dous equipos, tratando de controlarse os uns aos outros. Balón para o Numancia en zona defensiva de Fruto, chegando para Ian. Recibe Ian, perna esquerda. Pelotazo arriba buscando a Juancho, non vai chegar o yo. Ese balón que queda aí que vai levar en Dani García. Intenta protexer o coiro e vai non conseguir. A defensa fabrilista. Será saque de porta para Hugo Ríos. Cando estamos a piques de completar o primeiro cuarto de hora de xogo. 0-0 aquí no campo Arsenio Iglesias. Ríos preparado para
poñer a pelota en circulación, xoga só a dereita con Aarón, Aarón frénase, envía para Ríos, enviando a esquerda para Samu, conduce Samu, perna dereita, aguanta, mira, toca en corto para Enrique, Enrique outra vez para Samu, na zona defensiva, enviando a banda esquerda, recibe Mané, Mané amagaba con pase en longo, prefire retrasar outra vez para Samu, Samu máis atrás para o gardameta Ríos, tocando aí agora Aarón, saindo atrás, cometeronlle falta claramente, falta de García, balón para o Depor. Xoga Aarón, tocando a dereita para Teijo, Teijo frénase, envía para Fabián, vai solo Fabián, podería haber falta, sí, hai falta, e hai a primeira, o primeiro cartón do encontro, vai no levar Fermín, o número 22 do Numancia, por esa entrada sobre Fabi, foi abaixo, nunha zona na que non tiña moito sentido, non estaba preto da portería, pero a falta sí que era un pouco aparatosa, e no minuto 16 de partido leva o primeiro cartón do partido o número 22 do Numancia, Fermín, o lateral esquerdo. Que claro, isto pode condicionalo no que resta de encontro, así que non me extrañaría que Ángel Rodríguez tomase medidas de cara a segunda metade. Tocando na zona defensiva, Aarón, enviando, encontrando a Manu Ferreiro, xira Manu, toca para Enrique, Enrique a esquerda con Samu, Samu abrindo máis a esquerda para Mané, moi presionado aí na división dos dous campos, quere marchar por dentro Mané, falta de Alain clarísima, agarrou por detrás, e pelota para o Fabril. Pois o certo é que o Numancia sí que está demostrando que é un equipo neste sentido moi intenso, agora de realizar faltas, e non está dudando. Xoga Aarón na defensa, pisando a pelota, tratando de encontrar saída na esquerda agora con Samu, Samu avanzando, desplazamento en longo, a carreira de Mané, que pode chegar Mané, vai chegar Mané, vai salvar a pelota sobre a liña de fondo, ao lado esquerdo tocando para Nájera, recibe Nájera, pico da área, continúa Nájera, xira, trata de encontrar saída, encontra a Enrique, que non pode avanzar, e ten que retrasar outra vez para Samu. Samu pisa hacia diante, hacia atrás, e combina co gardameta Ríos, pelota dereita para Aarón, apertura para Fabi, toca en corto para Teijo, Teijo atrás, con Aarón, xogando a esquerda para Samu, avanzando Samu, combinando con Nájera, que quere marchar aí na zona de 3/4, maior superioridade física de Mustafa, aínda que acaba robando agora Enrique, Manu, outra vez para Enrique, atrás para Samu, Samu a iniciar outra vez con Aarón, Aarón á dereita, aí aparece Fabi, moi seguido de preto por Fermín, tocando atrás para Teijo, Teijo retrasando outra vez para o número 26, Samu Fernández, xogando para Aarón, Aarón arriba, por aí recibe Noé, non pudo marchar Noé co Coiro, e será saque de lateral para o Numancia. Fermín, ollo que tiña aí un problema o árbitro co silbato, que creo que lle ao solo, nada, xa se restablece o partido, xogando Fermín, que sacou bastante mal, a verdad. Recuperou o Fabril, buscando arriba en Songovil, recibe en Songov, vai haber falta, eu creo, sí. Falta clara, cometida polo xogador do Numancia, neste caso, por Fermín, que xa tiña un cartón, e que foi aí a por en Songovil, e vai a ser falta para o Fabril dende o lado dereito, un balón que está a uns 5 metros do pico da área, do lado dereito do ataque, pode ser boa para un xogador de perna dereita, para poñer un centro un pouco máis aberto, pode ser boa tamén para un xogador de perna esquerda, para poñer a pelota moi pechada. Iso que creo que están debatindo agora nesa posición,
cando Numancia coloca a Parreira. Son, polo que vexo, de aquí 3 homes. Está un pouco lonxe para pegarlle directamente, pero bueno, podría ser, tamén podría ser sorprender así o porteiro. Pois Beiro golpeo. Está Nájera, tamén non é o balón á área, acaba atrapando sen problemas o gardameta Martínez, enviando para o número 12 para Álvarez. Recibe Álvarez, xira, non ten saída Pablo Álvarez, quere marchar por aí, combinando arriba, toca Juancho, equivocouse no desplazamento, lanza a pelota directamente fora, saque de lateral para o Fabril, Mané, atrás para Samu, buscando unha saída, encontrando a Ensón Ovil, que miren ata onde baixa para tratar de entrar en xogo co esférico. Samu, a esquerda para Mané. Mané quere vir por dentro, retrasa outra vez para Samu, moi presionado. Ten que xogar co seu compañeiro, co capitán, con Hugo Ríos. Balón arriba, perna esquerda, tratando de buscar en Son Ovil a prolongación de cabeza. Podía chegar aí Manu, non é quen. Ollo esa cesión comprometida por parte do Numancia. Ao final, Alain, que impulsa a pelota en Ensón Ovil. E balón para o Numancia. Estaba sinalando algo en Son Ovil da súa camiseta, o colexiado. Non aprezo ben dende aquí que podía ser. Era unha protesta por un agarrón previo ou algo. Pero bueno. Pelota para o Numancia, quería levala Álvarez por esa banda dereita, cortou Mané, banda para o equipo de Soria. Xogando arriba, Juancho, do máis activo da zona de ataque do Numancia, número 10, invertindo o xogo de dereita a esquerda, buscando por aí a entrada dun compañeiro. Era complicado, saiu Hugo Ríos para evitar males maiores. Tocando agora o Fabril dende atrás, Noé Carrillo, quería marchar do primeiro, non puido co segundo. Balón para o Numancia. Xogando agora o equipo visitante, cando estamos a piques de chegar ao Ecuador desta primeira parte. Poucas cousas pasaron polo momento aquí no Depor Training Center, no Campo Arsène Iglesias. 0-0 no marcador. Xogando agora o Numancia, Mustafa recibe o capitán, envía a esquerda, aí está Ian, combinando arriba, tratando de buscar unha saída. Tamén lle custa moito o Numancia poder iniciar. Coiro para o gardameta Martínez, tocando a dereita para De Frutos. Ollo De Frutos que se complica. E a pelota acaba sendo para o Numancia. Pois parecía claramente que era para o Fabril, dixo o colexiado que non. E xogará o número 17, Alain, buscando arriba un compañeiro, volve a cortar o Fabril. Agora a pelota sale rexeitada, balón de banda. Está sendo un partido de erros, un partido trabado. Esta última xogada era o mellor exemplo diso. Pelota para Alain, xogará de banda. Posesión para o equipo de Soria. O número 17 enviando aí para a combinación con Delgado. O balón vai arriba e acaba cortando Aaron, enviando para o gardameta Ríos. Ríos con toda a tranquilidade do mundo. Xoga para Aaron, que sai dende atrás. Envía agora para Samu, perna dereita. Amaga Samu, busca compañeiro, volve sobre Aaron. Na zona defensiva. Non ten prisa. O Fabril por construir. Recibe en Son Ovil, quería marchar entre dous. Logo o rexeite, continúa en Son Ovil. Boa apertura agora. A posición de Mané, o centro de Mané. Vai a ser un pouco defectuoso. Trataba de encontrar a entrada de segunda liña de Nájera, pero estivo mellor o gardameta do Numancia, Martínez. Balón longo arriba, salta por aí Mané, a pelota sai rexeitada, vai recibir De Frutos, e agora que pita o árbitro,
creo que pitou o falta de Ensongovil ou fora de xogo, que sí que había de Manu, pero eu creo que Manu, claro, non entra na xogada, non, vaya, penso que vai a pitar falta. Pero, e agora o colexiado pídelle calma a Ángel Rodríguez, o adestrador do Numancia, de Frutos que xa está en pé, Alain que vai sacar, entendo que o que pita sí, falta de Ensongovil, porque non podía ser fora de xogo de ninguna forma, porque Manu, aínda que viña de fora de xogo, non influía na xogada de ninguna forma. Pelota para o Numancia, Martínez, tocando a banda, vamos a ver se chegue de Frutos, eu creo que a pelota saiu claramente, sí, saiu claramente, e balón de banda para o Fabril, recibe agora Nájera, lado esquerdo, tocando en corto para Enrique, retrasando para Mané, que quere marchar por dentro, vai a perder o coiro, roubou Álvarez, falta. Estánse trabando moitísimo o partido, estánse pitando moitísimas faltas, e a pelota é para o Fabril, Fabián, de segunda liña, tocando por dentro para Ensongo, acaba cortando Numancia que quere montar a contra, pelota que ven para Juancho encontrando a García, nada, o balón foi moi defectuoso, toda a vantaxe aí para a defensa do Fabril. Tocando agora Enrique, a dereita para Teijo, recibe Teijo, retrasa, zona defensiva, Samu, tocando con Aarón, agora coas posicións intercambiadas pola xogada anterior, Aarón neste perfil zurdo agora, enviando para Samu, controla Samu, perna dereita, trata de buscar arriba a carreira por aí de Manu, debe de haber algún problema, non sei se coa elección de tacos ou co campo ou algo, porque estánse a esbarar moitísimo os xogadores, xa vimos varias caídas, e ollo porque creo que agora fíxose dano Manu, e ollo, ollo que está coas mans na cabeza, estás a doer moitísimo o bo de Manu, imaxe preocupante, acuden varios compañeros a ver que lle ocorreu, foi absolutamente el solo. Na carreira esbarou e quedou no chan, e ollo, vamos a ver que pode ser que lle puido ocurrir, pero como digo, xa vimos en varios momentos do partido que os xogadores ian ao suelo con moitísima facilidade. A ver, vamos a ver, ponse en pé el solo, así que isto é unha boa noticia, menos mal, nada, parece que lle doe un pouco na parte posterior do muslo, menos mal, porque de primeiras, tal e como quedou, non se levantaba, estaba aí no chan, e ademais coas mans na cabeza, parecía que podía ser algo moito máis preocupante, pero non, parece que estaba en mano. Parece que está ben, alegrámonos. Vamos a ver se cambia de circunstancia para a segunda parte, porque claro, o certo é que esa situación de caídas todo o rato e tal, pues está sendo un pouco particular, e creo que non pode Manu, creo que estaba facendo un xesto ao banquillo de que tiña que ser cambiado. Non sei moi ben que lle pasaría, tocábase a parte posterior do muslo, pode ser algo muscular, non sei. En calqueira caso, esperemos que sexa o menos posible, e imos ver que cambio realiza agora Manuel Pablo. Agora comento o banquillo que tengo Fabril, cando acabe esta xogada, trata de marchar agora Alain, cortou Mané. O Fabril ten no banquillo a Marqués, Garrido, Domínguez, Estevez, Dipanda, Cortés, Iker, Mario, Hermo e Pablo García. Oxo que ataca agora o Numancia, o Fabril, que está con 10 xogadores, Néstor, apertura para Fermín, lado esquerdo, pelota atrás para Juancho outra vez insistindo con Fermín no perfil esquerdo, o centro de Fermín o área, marcha directamente fora, saque de meta, e creo que vai a ser córner finalmente, sí, vai a ser córner para o Numancia. Digo que haberá que ver o cambio, eu entendo que Domínguez sería unha boa opción, movendo todos os xogadores de ataque, pero agora veremos. Vai a ir o córner para o Numancia, dende o lado esquerdo, hai que ver quen entra,
pero Domínguez, non? Sí, efectivamente, pois Domínguez é o home elixido e agora haberá que ver, porque o normal sería que Fabi pasase a banda esquerda, Domínguez quedase na dereita e Nájera como media punta. Pero bueno, despois deste córner veremos. Córner para o Numancia, dende o lado esquerdo do ataque, Álvarez ao golpeo, suben varios futbolistas do equipo de Soria. Agora o árbitro que pide calma, que non quere máis problemas. Córner, saque de esquina neste minuto 30 de partido. Levanta a man dereita, combinación en corto con Juancho, outra vez para Álvarez, que malo fixeron. Que malo fixeron e ollo que pode vir a contra do Fabril. Pelota para Fabi, avanza Fabi, zona central, con velocidade, pode levar a pelota, xoga a posición de Domínguez, quería buscar o pase de primeiras a entrada de Noé, a pelota marcha de banda, saque de lateral para o equipo de Manuel Pablo. Será Mané o encargado de poñela en xogo. Si xa realizan esa permuta nas bandas, efectivamente vemos aquí xa no lado esquerdo a Fabi e Domínguez que marcha para o lado dereito. Fabi retrasando para Enrique, Enrique por dentro para Fabi, combinación rápida que boa. Eu creo que había falta de Mustafa, o árbitro, que non houbo nada. Pelota rexeitada a zona defensiva, vemos ben que en a baixa trata de loitar a Nájera con Néstor, vaina levar Nájera, enviando para Domínguez, lado dereito, combinación rápida con Teijo, este con Enrique. Enrique na división dos dous campos, encontra outra vez no lado dereito a Teijo, pegado á liña de cal, quere vir por dentro a Teijo, marcha do primeiro, continúa, sigue Teijo, envía para Samu, Samu para Mané, Mané pisa, continúa, sigue, avanza, quere chegar ao borde de área, que bo balón interior para Noé, vantaxe aí para Alain, aínda que vai gañar a Noé, no lado esquerdo, tocando para Fabián, Fabián recibe, aí vai no perfil zurdo, Fabián pode poñela, toca atrás, recibe Enrique, tocando para Mané, Mané para Fabián, Fabián quere poñer o centro de Fabián moi pasado, vamos ver quen chega nese segundo pao, a pelota que intentou salvar Fermín, vai a ser córner para o equipo fabrilista. No minuto 33 de partido, 0-0 aquí no campo Arsène Iglesias. Preparado Enrique para poñela, aparece na corta Nájera, será un número 10 con perna esquerda, xoga rápido para Nájera, recibe Nájera, combinación, borde da área, Mané está moi solo aí, trata de encontrar un compañero, encontra a Nájera, o centro de Nájera, balón pasado, segundo palo, que non deixa Lanson Govil, peleaba con Mustafa, trata de salvar a Domínguez, acaba sacando Mustafa, o capitán do Numancia, a pelota queda rexeitada, e recibe por aí Mané, tocando atrás para Teijo, que actuaba como home de peche. Quique, Aarón, divisor dos dous campos, non me claro con quen combinar, combina con Noé, Noé trataba de buscar na banda, e acaba cortando Numancia, que sae a contra, pelota para García, non hai fora de xogo, recibe agora Juancho, zona de 3/4, quere marchar, moi presionado, envía a banda para Fermín, o centro de Fermín, rebota nun futbolista do Fabril, e volve a ter que iniciar o equipo de Ángel Rodríguez, o equipo visitante, o equipo de Soria, de Frutos, enviando para Ian, compañeiro na zaga, Ian no perfil esquerdo, pisa a pelota, trata de mirar a mellor opción, volve sobre de Frutos, aparece aquí na zona defensiva o capitán Mustafa, invirtiendo o xogo, ao outro lado buscando a Ian, balón arriba, Juancho, tocando, recibe o 10, envía para Néstor, Néstor combinando rápido con Delgado, apertura este lado esquerdo, recibe Alain, retrasa para Mustafa, eu creo que das posesións máis longas que tivo no partido do Numancia, Mustafa con problemas para controlar a pelota, acaba xogando atrás para o guardameta Martínez, que non quere problemas, pelotazo arriba, e creo que a vantaxe vai a ser, aínda que se estorbaron un pouco aí Mané e Samu, pero creo que viña de fora de xogo o futbolista do Numancia. Sí, efectivamente será saque de fora de xogo, balón parado, vamos, para o Fabril. No minuto 35, o Numancia que sigue sin inquietar a portería de Ríos, pero para ser xustos tamén hai que dicir que
hai moitos minutos que o Fabril non se achega con perigo a portería do Numancia. Imos ver se pode ser o balón de Teijo. Chega ao lado esquerdo, recibe Fabián tratando de encarar a Alain, forzou o saque de esquina, balón para Fabril dentro do lado esquerdo. Moitos problemas para Alain nesos centros pasados, cando ten toda a vantaxe para sacar a pelota, como que non é capaz de controlar. Xa lle pasou antes nesa ocasión que tivo Mané, agora o mismo, e conseguiu forzar o córner Fabi. Dende o lado esquerdo, Nájera preparado, levanta a man dereita, minuto 36, o balón de Nájera, moi pasado segundo pau, trata de prolongar en Son Govil, acaba cortando Ian, non quere problemas, pelotazo, encontrando agora o número 21 a Delgado atrás, outro pelotazo de Ian, pelota arriba para Juancho, será complicada, non ten moita altura Juancho, e acaba cortando o Fabril. Agora hai falta de Noé, nesa presión, vindo de segunda liña, xogando rápido, Delgado, ollo agora que se esbaraba tamén Fermín, consigue tocar con Mustafa, xira Mustafa, pelota na banda, trataba de encontrar arriba, cortou Teijo xogando para Enrique, o número 10, buscando a Noé Carrillo, a apertura de Noé, ao lado esquerdo onde está Mané, amaga Mané con xogar con Fabi, prefire vir por dentro con Nájera, Nájera recibe outra vez para Fabi no lado esquerdo, que balón acaba de meter para Nájera dentro da área, Nájera que quere prolongar, acaba sacando Numancia Néstor, pelota para De Frutos, que xa busca en longo, a prolongación dun compañeiro, ollo a velocidade por aí de Álvarez que quería marchar, que ven a defensa do Fabril, entre tres conseguiron evitar o desplazamento e a carreira sobre todo do futbolista do Numancia. Ven agora Domínguez con velocidade por o lado dereito, acaba cortando Ian, xogando xa dende atrás para sair ao ataque o Numancia, pelota de Juancho, interior para García, vai quedar solo García, chuta fora, ocasión do Numancia, recibiu Juancho, meteu en profundidade a carreira de García que gañou a espalda a defensa, o tiro final con perna esquerda, marcha rozando o pau a esquerda de Hugo Ríos, puido adiantarse o Numancia, tuvo ocasión o dianteiro número 19, Dani García, pois ocasión clara para García, nesa pelota que ven o fixo Juancho, que balón interior meteu, imos ver aquí a repetición, gaña aí a espalda a Samu, entra na área, sí que é certo que Samu molesta o xusto para evitar que poida disparar con tranquilidade e acaba salvando a situación. Pelota para Samu, dentro do perfil esquerdo, ven Samu, avanza, quería encontrar a posición de Fabi de primeiras, non de segundas, parece que sí, aínda que Fabi tratou de prolongar agora, sen moito éxito, a pelota queda para Nájera, zona de 3/4, parte central, tocando rápidamente para Noé Carrillo, boa apertura para a subida de Teijo, que ven como unha bala por o carril dereito, balón interior, o remate de Nájera, gol do Fabril, gol de Nájera no minuto 39, a xogada rápida con Noé Carrillo enviando o carril dereito onde aparece Teijo, balón atrás dentro da área, Rasiño, chuta Nájera con perna dereita, bate o gardamete Iván Martínez no minuto 39, ponse por diante o Fabril, marca Nájera, Fabril 1, Numancia 0, vemos aí a xogada iniciada neste caso por o propio Nájera que vai recuperar este balón, vai xirar sobre sí mesmo, vai a tocar a dereita para Noé, e que ven Noé vendo a entrada como unha bala dende o outro carril de Teijo, pelota abaixo e con que maestría cruza Nájera para poñer o primeiro no marcador. Pois marca Nájera, marca o Fabril no minuto 39, Fabril 1, Numancia 0, e o gol, direi no que teño por aquí, número 9 de Nájera esta tempada, golazo, gran xogada do Fabril, que por fin puido encontrar os ocos na defensa do Numancia e púxose por diante con ese gol de Nájera, hai que dicir
gran aportación de Nájera na xogada recuperando a bola, gran visión de Noé abrindo a banda e gran subida de Teijo que creeu moito nesa posibilidade de chegar prácticamente a liña de fondo para poñer o balón atrás a entrada de Nájera. Trata de responder agora o Numancia. Ven Alain en velocidade, vai perder a pelota, vai ir ao solo, dio árbitro que non hai nada, recupera Mané. Xoga rápido agora, Noé Carrillo, vai ao solo, esta sí que vai a ser falta de Néstor. Pelota para o Fabril, pois xusto tiveron os dous equipos a súa oportunidade. En primeiro termo, o Numancia con ese tiro de Dani García que marchou rozando o pau. Posteriormente, non fallou Nájera, o número 7 a súa cita co gol para marcar un tanto moi importante que a esta hora estaría devolvendo o Fabril o liderato dese grupo primeiro da segunda ref, porque o Oviedo B ainda vai xogar esta tarde. Pelota para Samu, rompendo liñas, avanzando, buscando desplazamento en longo arriba. A pelota se rexeitada, pero había falta previa sobre o central do Fabril. Estamos no minuto 41, quedannos pouco máis de 4 para o final, pero tendo en conta que hubo que parar o encontro pola lesión de Manu, eu pronosticaría que haberá un ou dous de engadido. Xogando o Fabril, Enrique, tocando para Teijo, balón arriba de Teijo, trata de gañar a prolongación por aí, Enson Govil entrando por o lado dereito, Enson dentro da área, amaga, toca atrás, no pico da área, balón para Noé, remate de Noé, gol do Fabril, golazo de Noé Carrillo, que boa xogada outra vez, a aparición por parte dereita, neste caso de Enson Govil, o balón que chega interior para Noé dentro da área, non o dubida, cruza, imos ver a xogada outra vez, pelota para Teijo, o balón arriba, a prolongación precisa aí de Domínguez para a posición de Enson Govil, que entra na área, amaga, aguanta, trata de encontrar un compañeiro, encontra atrás en Domínguez, e Domínguez con ese pase interior, a entrada de Noé, chuta Noé con perna dereita, bate o gardameta Iván Martínez en o minuto 42 de partido, o Fabril que pon terra de por medio, marca Noé Carrillo, marca o Fabril 2, Numancia 0. Pois outro gol máis do Fabril, o gol de Noé Carrillo, segundo gol que marca esta tempada co Fabril. Temos que sumar tamén o que meteu co primeiro equipo no encontro de Copa do Rei contra o Mallorca, pero bueno, agora o Fabril que dende logo que está poñendo unha vantaxe importante no marcador, estos dous goles que chegaron prácticamente no 39 e no 42, o primeiro de Nájera, o segundo de Noé, 2-0, trata de recompoñerse o Numancia, buscando arriba a Dani García, pelota rexeitada, gañou na Mané, tocando na defensa, pelotazo longo arriba, buscando en Enson Govil, vai a pelexar con De Frutos, había fora de xogo do dianteiro deportivista, Mustafa, abrindo a dereita para Alain avanzando, invirtindo o xogo, ao outro lado non vai a ser boa a idea, Domínguez, tocando para Enrique, xogando rápido agora, Noé Carrillo, a apertura a banda esquerda, recibindo por aí Fabi amaga, con ir por dentro, consigue, envía un desplazamento largo arriba, buscando a entrada de Domínguez, que non vai chegar. Pelota para o Numancia. Xogando Domínguez. Atrás para o gardameta Martínez. A piques de completar o minuto 44 de xogo. E despois disto, quedaronos un minuto máis prolongación, que promete ser medianamente longa, tendo en conta a lesión de Manu Ferreiro, que tivo que ser sustituído por Domínguez, e tamén tendo en conta os dous goles que tivemos. Balón para Noé, que ben Noé, como marcha o primeiro, marcha o segundo, quería irse o terceiro, a pelota se rexeitada, aí lei da vantaxe por parte do colexiado, balón para Domínguez, pico da área ao lado dereito, envía para Teijo, pode vir o centro de Teijo, tiro de Teijo, había fora de xogo, creo que no balón, a entrada de Teijo,
pero que había claramente era unha falta antes a Noé de Mustafa bastante evidente, que podía ser cartón, non quixo problemas o colexiado. Imos ver aquí a xogada, debe ser aquí no desplazamento, si efectivamente Teijo que estaba un pouco por diante, despois acabou o guardameta, pero bueno, non valía nada xa, era fora de xogo. Xogará o Numancia, cumplimos o 45, como sempre non temos a sorte de ver no tiro de cámara a prolongación, pero vamos, eu calculo que van a ser un par de minutos. Trata de avanzar o Numancia, acaba cortando, pero hai falta do Fabril, xoga rápido, o Numancia, pelota para Juancho, pico da área, aguanta Juancho, vai perder o coiro. Recupera agora o Fabril, non tivo moito sentido esa xogada do Numancia, porque realmente era unha boa oportunidade para colgar o balón á área, pero preferiron xogar en corto, é claro. Pois ao final a xogada acabou en nada. Xoga xa o Fabril, Ríos, abrindo a esquerda para Mané, controla Mané, saía o balón despedido cara a cara. Agora o coiro marcha fora, pedían saque de esquina os xogadores do Numancia, non hai eso, ni moito menos. E pelota para o Fabril, que inicia o xogo dende a defensa con Aarón. Aarón tocando para Enrique, o enviando outra vez para Aarón, combinación rápida con Samu en zona defensiva. Samu amaga, volve atrás con Ríos, e Ríos mete o pelotazo arriba, buscando a posición de Nájera, que vai pelexar aí con Mustafa, a pelota rexeitada, Enrique de cabeza, vamos ver quen a baixa, quedou coiro para Ensongovil, xira Ensongo, tocando a esquerda, recibindo Fabián que quere avanzar por dentro, combinación rápida con Ensongovil, zona de 3/4, Ensongo a dereita para Teijo, Teijo tocando para Noé Carrillo, apertura, banda dereita para Domínguez, Domínguez en corto outra vez con Teijo, Teijo párase e retrasa para Samu, Samu quere marchar, combina perfectamente con Nájera, borde da área, pode vir Nájera, xoga rápido, vai aí ao suelo Fabián, dio árbitro que non hai nada, trata de montar a contra o Numancia, pelota que queda rexeitada para a posición de Juancho, que recibe na parte de ataque, ven Juancho, continua Juancho, pode pegarlle, vai chutar o disparo fora, era Álvarez finalmente, a saída do Numancia contra o tiro de Álvarez, que marcha por riba da meta, cumpliuse xa o 47 neste partido que estamos vendo con agua de parada na canle de YouTube do Deportivo da Coruña, e que o Fabril está gañando claramente 2-0 no Numancia cos goles de Nájera e de Noé Carrillo. Lembren que tivo que marcharse lesionado Manu Ferreiro, e que por eso eu creo que estamos alongando un poquinho máis esta primeira parte, que parece que vai chegar ata o minuto 48. Ben Mané agora, o desplazamento arriba para Nájera, ai que lástima, quedouselle a pelota atrás na espalda, e agora o árbitro vai parar o partido. Imos ver que pasa. Está pedindo explicacións, falando con Manuel Pablo. Dixe que non proteste máis, tampouco sei a que se refire. O que está pedindo exactamente, creo que había fora de xogo final de Nájera. E a pelota é para o Numancia, balón arriba. E vamos, estamos xa no 48, non debería de ter moito máis isto, non sei canto máis vai alongar o colexiado. Pelota para Mustafa, xogando, agora Mustafa que ten os seus máis e os seus menos con Noé, a pelota queda na defensa e final. Final da primeira parte aquí no Depor Training Center no campo Arsenio Iglesias, gaña o Fabril 2-0 descanso Numancia, cos goles de Nájera e de Noé Carrillo. Marchamos ao tempo de descanso e en breve estamos de volta dende aquí, dende Abegondo. Bienvenidos a todas y a todos. Hoy es un día importante para el Depor, para la fundación del Depor y sobre todo para todos los que creemos que el deporte no es solo deporte, sino que también
tiene un gran poder transformador de la sociedad y de nuestro entorno. Hoy presentamos Impacto D, el nuevo plan director tanto de la Fundación RCD Deportivo en conjunto con la Fundación Aliga. Un día, el de hoy, que marca un nuevo punto de partida en nuestro camino compartido hacia un futuro más justo, más sostenible y comprometido con nuestra gente. Desde su origen, la fundación del club ha tenido un claro propósito: utilizar el fútbol como motor de transformación social. Porque para nosotros el deporte, cuando se vive en valores, tiene capacidad de unir, inspirar y generar oportunidades donde más se necesita. No solo se juega en el campo, también se juega en la vida, en cada gesto, en cada proyecto y en cada paso hacia una sociedad mejor. Enhorabuena a la Fundación del Deportivo, a su equipo y a todos los que creen que el fútbol, cuando se pone al servicio de las personas, tiene un poder verdaderamente transformador. Gracias por recordarnos que el impacto más importante es el de dejar huella en la vida de los demás. Porque todos los que estamos aquí estamos convencidos de que lo que hacemos fuera del campo todos los días importa también mucho. Representa el espíritu con el que la Fundación del Depor afronta esta nueva etapa. La voluntad de seguir siendo un motor de transformación, un espacio de encuentro y una herramienta de esperanza para muchísimas personas. Somos un club con historia, pero sobre todo con un propósito. Porque en el deportivo creemos que el fútbol tiene la capacidad de cambiar vidas, de unir generaciones y de construir comunidad. Con Impacto D, la Fundación RC Deportivo reafirma su compromiso con la comunidad gallega y con el futuro. Muchas gracias y Forza Depor. ¿Buscas el equilibrio perfecto entre ejercicio y relajación? En Termaria, Casa del Agua, tenemos todo lo que necesitas. Desconecta en el talaso después de entrenar o haz una clase mientras tus hijos aprenden a nadar. Aquí disfrutamos todos. Nacer é fácil cando sabe o teu propósito. Hoxe nacemos para ser o fogar de vidas enteiras. Hoxe empezamos a construir o lugar no que nacerán historias, viaxes, aventuras, soños, esperanzas, retos, promesas. No que nacerán persoas. Este será un sitio especial na vida e na memoria de moitos homes e mulleres. Un lugar que nunca esquecerán, porque será aquí onde empezarán a soñar e será aquí onde cumprirán os seus primeiros retos. Recordarano para sempre, o sitio no que empezou todo. Porque o futuro non é único e abstracto. O futuro está composto por miles de vidas que teñen nome propio. Antía, Carlos, Isabel. Sementaremos ilusión e veremos medrar a talentos diferentes. Todos eles compartirán a orixe e os valores das sementes ben plantadas. A honestidade, o esforzo, a visión colectiva. O noso compromiso e a nosa responsabilidade, crear o mellor sitio para crecer.
happen here, no stranger would it be if we met at midnight in the hanging tree. Are you coming to the tree? Are they strung up a man? They say murder free. Strange things that happen here, no stranger would it be if we met at midnight in the hanging tree. Bienvenidos a todas y a todos. Hoy es un día importante para el Depor, para la fundación del Depor y sobre todo para todos los que creemos que el deporte no es solo deporte, sino que también tiene un gran poder transformador de la sociedad y de nuestro entorno. Hoy presentamos Impacto D, el nuevo plan director tanto de la Fundación RCD Deportivo en conjunto con la Fundación Aliga. Un día, el de hoy, que marca un nuevo punto de partida en nuestro camino compartido hacia un futuro más justo, más sostenible y comprometido con nuestra gente. Desde su origen, la fundación del club ha tenido un claro propósito: utilizar el fútbol como motor de transformación social. Porque para nosotros el deporte, cuando se vive en valores, tiene capacidad de unir, inspirar y generar oportunidades donde más se necesita. No solo se juega en el campo, también se juega en la vida, en cada gesto, en cada proyecto y en cada paso hacia una sociedad mejor. Enhorabuena a la Fundación del Deportivo, a su equipo y a todos los que creen que el fútbol, cuando se pone al servicio de las personas, tiene un poder verdaderamente transformador. Gracias por recordarnos que el impacto más importante es el de dejar huella en la vida de los demás. Porque todos los que estamos aquí estamos convencidos de que lo que hacemos fuera del campo todos los días importa también mucho. Representa el espíritu con el que la Fundación del Depor afronta esta nueva etapa. La voluntad de seguir siendo un motor de transformación, un espacio de encuentro y una herramienta de esperanza para muchísimas personas. Somos un club con historia, pero sobre todo con un propósito. Porque en el deportivo creemos que el fútbol tiene la capacidad de cambiar vidas, de unir generaciones y de construir comunidad. Con Impacto D, la Fundación RCD Deportivo reafirma su compromiso con la comunidad gallega y con el futuro. Muchas gracias y Forza Depor. ¿Buscas el equilibrio perfecto entre ejercicio y relajación? En Termaria Casa del Agua tenemos todo lo que necesitas. Desconecta en el talaso después de entrenar o haz una clase mientras tus hijos aprenden a nadar. Aquí disfrutamos todos. Nacer é fácil cando sabe o teu propósito. Hoxe nacemos para ser o fogar de vidas enteiras. Hoxe empezamos a construir o lugar no que nacerán historias, viaxes, aventuras, soños, esperanzas, retos, promesas. No que nacerán persoas. Este será un sitio especial na vida e na memoria de moitos homes e mulleres. Un lugar que nunca esquecerán, porque será aquí onde empezarán a soñar e será aquí onde cumprirán os seus primeiros retos. Recordarano para sempre, o sitio no que empezou todo.
Porque o futuro non é único e abstracto. O futuro está composto por miles de vidas que teñen nome propio. Antía, Carlos, Isabel. Sementaremos ilusión e veremos medrar a talentos diferentes. Todos eles compartirán a orixe e os valores das sementes ben plantadas. A honestidade, o esforzo, a visión colectiva. O noso compromiso e a nosa responsabilidade. Crear o mellor sitio para crecer. Estamos de volta no Deport Training Center neste campo Arsenio Iglesias para vivir a segunda metade do encontro que está enfrontando o Fabril e o Numancia, que na primeira parte deixou o 2-0 a favor do Fabril. Comeza xa a segunda metade, deixou o 2-0 a favor do Fabril cos goles de Noé Carrillo e de Nájera. Imos ver se nesta segunda parte hai algún tipo de cambio. Agora repasaremos a alineación, repasaremos banquillos, mentras ven atacando o Numancia. Polo lado esquerdo, centro de Fermín, que non chegaba ao Porto, acaba cortando o filial deportivista, que trata de montar a contra por medio do 9, Denson Govil tocando a dereita para Noé Carrillo. Noé Carrillo vai ao suelo ante Mustafa e falta. Balón para o equipo local. En principio, polo que vexo, non parece que houbera ninguna modificación en ningún dos dous equipos, pero agora confirmaremos. Lembren que o Fabril na primeira parte tivo que realizar un cambio, tivo que marchar do terreo de xogo o número 23, Manu Ferreiro, entrar precisamente ese home que levaba o coiro, Domínguez, que vai levar agora cartón amarelo. Digo que tivo que entrar Domínguez pola lesión. Recibe agora o 14 do Fabril, falta por esa plantilla en altura. Balón para o Numancia. O Fabril, que está xogando con Hugo Ríos na portería, Teijo no lateral dereito, Manelo no lateral esquerdo. Temos a Aarón e a Samo como parella de centrais. Enrique Noé por diante no doble pivote. Da esquerda temos a Fabi agora. Na dereita temos a Domínguez, media punta Nájera. Arriba en Songoville. Por parte do Numancia, está xogando con Iván Martínez en portería, Alain lateral dereito, Fermín lateral esquerdo, de Frutos e Ian parella de centrais. Está xogando con Mustafa, Néstor e Delgado no centro do campo, pola esquerda Juancho, pola dereita Álvarez, arriba Dani García, que tivo na primeira parte a mellor ocasión para o equipo do Numancia. Vai a ver agora pelota para o Fabril. Repasamos tamén os banquiños. Os banquillos, aínda que xa na primeira parte comentábamos algo do Fabril por esa lesión de Manu. O Fabril que ten a Alex Márquez como porteiro suplente. Ollo ese balón agora largo para Domínguez, non vai chegar. Saque de meta para o Numancia. Alex Márquez como porteiro suplente. Garrido, Estevez, Dipanda, Cortés, Iker, Mario Hermo e Pablo García. Ese banquillo de Manuel Pablo por parte do Numancia ten a Miguel Ángel como porteiro suplente, Marcos, Borilla, Matos, Alex Gil, San Vicente, Gutiérrez, Quiñónez e Yannick. Así que veremos en esta segunda metade vanse sucedendo as modificacións en calqueira dos dous equipos. A pelota para
o Fabril, trataba de avanzar por aí en Son, o Vil vai levar o coiro, en Son, o tiro fora! Ao fallo agora na defensa do Numancia, non estivo moi contundente Ian, conseguiu levar a pelota en Son, Govil pégalle con perna dereita, marcha rozando o pao á dereita de Iván Martínez, nova ocasión para o Fabril, neste caso para Enson Govil, balón longo arriba, trataban de encontrar a Néstor, corta defensa, xoga rápido Fabril en zona defensiva, tocando Samu, retrasando ao guardameta Hugo Ríos, Hugo no pelotazo, a ninguna parte, e a pelota acaba chegando aos pés do guardameta Iván Martínez, tocando en corto para Ian, Ian para Iván Martínez, Martínez xogando á dereita, na zona defensiva de Frutos, Iván e agora Ian, tratando de avanzar, de romper líneas, xogando por dentro para Néstor, vai controlar Néstor, vai conseguir salvar a situación, enviando para Álvarez, Pablo Álvarez, o número 12, buscaba na banda, vai ao suelo e balón de banda. Cando estamos vendo a xogada anterior de Enson Govil, o fallo tremendo aí de Ian, eleva Enson o tiro, lástima que marcha un pouco desviado, era boa ocasión, e agora temos un xogador do Fabril no suelo, e Enrique, que estáse a queixar dun golpe previo, supoño que dun golpe con Mustafa, porque están aí os dous falando, e o árbitro di que non é absolutamente nada, e nada, vais a reanudar o xogo, con balón para o Numancia, pelota no borde da área, Delgado, Delgado continúa a xogada, o balón colgado, queda dentro da área, pelota para Álvarez, chuta Álvarez, gol. Marca o Numancia, marca Álvarez, nunha xogada afortunada, o balón dentro da área, caelle a Álvarez, que amaga, chuta con perna dereita, eu creo que a pelota toca nun futbolista do Fabril, cando estamos vendo aí a xogada, Delgado, a apertura, pelota que chega para Alain, Alain continúa, pon o centro, recibe dentro da área un futbolista, neste caso Álvarez, aínda que ia García ao suelo, dice o árbitro que non había nada, queda ya Álvarez, chuta e marca o primeiro do Numancia no minuto 51 de partido, achégase no marcador o equipo de Soria, marca Álvarez, Fabril 2, Numancia 1, agora ataca o Fabril o tiro, a pelota sae rexeitada, o que quere montar a contra Juancho, acaba cortando Teijo, borde da área para Teijo, chuta Teijo, rexeita Mustafa, sigue atacando o Fabril agora por medio de Domínguez, quería marchar Domínguez por dentro, continúa Domínguez, amaga, perdeu o coiro, trata de montar a contra agora Juancho, para o Numancia, o número 10, aguanta Juancho, quere marchar pola banda, non ten xa forza para seguir, acaba cortando Domínguez, oye, agora Hugo Ríos que se complica e acaba despexando arriba, cortou Fermín, balón para o Fabril. E o primeiro gol esta tempada de Pablo Álvarez para o Numancia, xogador que chegou no mercado invernal e que estáse a convertir nun fixo e que marcou o seu primeiro gol. Ollo agora o ataque, ven Fabi, lado esquerdo, sigue Fabi, chuta Fabi, para onde Iván Martínez? A pelota sigue dentro da área, non é dentro da área, Fabi fora! Que ocasión agora para o Fabril, de primeiras Fabi pegoulle, parou o guardameta Martínez de segundas, non é cedeulle o coiro, outra vez a Fabi nunha posición moito máis preto da portería, non tivo bo golpeo Fabi, acabou mandando a pelota por riba da meta. Hai que dicir que antes do gol de Álvarez, oye agora outra vez a recuperación do Fabril, pelota para Nájera, borde da área, Nájera pode chutar Nájera, para onde Iván Martínez, córner, o disparo era centrado por ía, a boa posición, mete a man o guardameta do Numancia e vai a ser córner. Digo, por pechar a xogada anterior, cando marca Álvarez, que ixaban os xogadores do Fabril porque entendían que na xogada previa, cando Enrique estaba aí no suelo discutindo con Mustafa, o árbitro tiña que pitar falta, non saque de banda a favor do Numancia, que foi o que pitou, e que posteriormente a xogada
acabou nese gol do Numancia. Pero vamos, sen máis. Pelota para o Fabril en córner no minuto 54 de partido, dende o lado dereito, vai a ir Enrique, levanta man dereita, o centro de Enrique, balón segundo pau, acaba xurdindo por aí a figura de Mustafa que despexa de primeiras, de segundas Ian e de terceiras Álvarez, que lanza a pelota directamente fora, será saque de lateral para o Fabril. No minuto 54 empezou con forza esta segunda parte co gol de Álvarez para o Numancia e tamén as ocasións do Fabril. O tiro de Songovil que marchou fora, o tiro de Fabi que rexeitou Iván Martínez e que despois foi unha nova ocasión para Fabi, marchou por riba da meta. E tamén tivemos esta última de Nájera, pelota para Arón, avanza Arón, xoga á esquerda para Mané, recibe Mané, combinación con Fabi, tocando Fabi, quere vir polo lado esquerdo, xoga rápido, pelota para Domínguez, acaba cortando a defensa do Numancia, sigue atacando o Fabril, agora pelota interior, non vai chegar absolutamente ninguén, e acaba cortando o Numancia, que quere sair ao ataque, por medio de Fermín, balón arriba, en contra Juancho, recibe o número 10, quere marchar de Noé, pita o árbitro, falta, balón para o Numancia, xogará Néstor dende a divisoria dos dous campos, lado esquerdo, cando vai a haber cambio, no Numancia, vai a marchar Delgado, e vai a entrar no seu lugar co número 14, Alex Gil. Pois entra Alex Gil, o 14. Vamos a ver como se desenvolve agora no terreo de xogo este Alex Gil, que é un xogador máis de banda que Delgado probablemente. Ven agora, precisamente na súa primeira intervención, o balón que trataba de poñer centrado vai a ser córner. Como digo, Alex Gil é un xogador máis de banda esta tempada. Xogou 19 partidos, non meteu ningún gol, pero sí que deu 3 asistencias. E por aí vai intentar Ángel Rodríguez, o adestrador do Numancia, a comenzar a cambiar o partido. Vai a ser córner para o Numancia dentro do lado dereito. Será neste caso Fermín o que poña o centro, pero parece que temos algún problema dentro da área. Está aí o árbitro pedindo calma, os capitáns tamén. Bueno, hai un xogador do Fabril no suelo, non sei se vamos ter repetición do que lle pasou. Non vexo dende aquí quen é porque hai moitas pernas polo medio, pero diría que Teijo, creo. Sí, creo que Teijo. Están pedindo aí calma dentro da área, está discutindo Dani García cos xogadores do Fabril. Sí, Teijo e García que teñen certos problemas. O árbitro que pide calma, di que non quere ningún problema máis. E os dous teñen calma, non o repetirán porque senón van ir expulsados. Bueno, o típico de sempre, que tampouco cambia moito da historia habitual. Dende o lado dereito, córner para o Numancia, Fermín levanta a man dereita, poñerá o centro de Fermín, balón moi pasado, segundo pau, non vai chegar absolutamente nadie. Trata de deixar que o Coiro saia por banda. Domínguez non puido, gañou agora Álvarez, pero en falta. Pelota para o Fabril neste minuto 58 de partido. 2-1 para o equipo fabrilista. Ríos enviando arriba ao lado esquerdo para Mané. Mané que o balón mete en profundidade a carreira de Nájera, vai entrar na área Nájera ao lado esquerdo, tiro de Nájera fora. O tiro de Nájera con perna esquerda marcha fora. No achegamento do Fabril, o desplazamento en longo de Mané, a pelota para Nájera que entrou como unha bala na área dende o lado esquerdo, chutou con perna esquerda, pelota fora, saque de meta para o Numancia. Xogará
o equipo de Ángel Rodríguez. O desplazamento en longo, arriba, trata de encontrar un compañeiro, saltaba Noé, a pelota queda rexeitada, vai baixar agora o número 12, Álvarez enviando para Juancho, perfil esquerdo, pode poñer o centro Juancho, centro de Juancho, que se envenena, acaba atrapando Hugo Ríos arriba, e poñendo calma, xoga só a dereita, para Aarón, que amagaba, con desplazar el longo. Balón para Ríos. Ollo, Ríos que esvara aí. A pelota sae para Ensocovil. E ollo agora o ataque do Fabril. Ven Fabi. De entrada da área. Balón con perna esquerda. Acaba sacando Fermín. O rexeite que queda na posición de Néstor. Trata de atacar agora. O Numancia por medio de Alex Gil tocando para Álvarez. Álvarez encontrando a Juancho retrasando para Néstor, apertura banda dereita para Alex Gil, recibe, toca en corto para Néstor, divisorio dos dous campos, Néstor aguanta e acaba iniciando outra vez na zona defensiva con De Frutos, Ian tocando para De Frutos, minuto 60 de partido, a punto de completalo, 2-1 está ganando Fabril nesta retransmisión que están vendo na canle de YouTube do Real Club Deportivo da Coruña. Con auga de parada, tratando de avanzar agora Álvarez. Estivo rápido Aarón, ademais. Había unha falta. Sí, había falta. Pelota para o equipo fabrilista. Enrique, apertura banda esquerda, recibe Fabi. División de los dos campos. Aguanta pelota. Ante a presión aí de Alex Gil. Retrasando para Samu. Samu que quere marchar. Pegadiño a línea de banda. Vaina a perder, pero acaba cortando Numancia. Vai a ser saque de lateral para o equipo de Manuel Pablo. Será Mané o encargado. Enviando arriba a carreira de Nájera. Aparece por aí Nájera, pode poñer o centro para Ensocovil. Era boa idea de Nájera. Moi pasado a pelota, non puido chegar en Songo. E agora Fermín deixa que saia. Será saque de lateral para o Numancia, recibindo Néstor. Tocando arriba para Juancho, rápido na recuperación no Carrillo, da que non puido gañala de todo, finalmente acabou recuperando Fabril agora, esa xogada de Mustafa con Enrique, o árbitro para o encontro, e hai falta sobre Mustafa, están pedindo calma, está se doendo o capitán do Numancia, Enrique que aparece por aí, e vamos a ver, esperemos que quede en nada a situación de Mustafa, xogador veterano, 37 anos, pero un auténtico fixo no esquema do bo de Ángel Rodríguez. Pelota para Fabril, saindo dende atrás Aarón, o balón en longo buscando a carreira de Fabi que vai chegar. Sí, salvou unha Fabi ante Alain, ainda que tocou o xogador do Numancia banda para o Fabril. Xogará o equipo de Manuel Pablo. Dende a banda. Parece que vai a colgar directamente o área, ainda que o pensa, trata de buscar un compañeiro que lle dé un apoio en corto, van a encontrar aí en Enrique, balón interior, acaba sacando a defensa do Numancia, peleaba Juancho, e finalmente o balón recuperado por Domínguez. Xogando na zona defensiva o Fabril. Tocando agora na zona de atrás o equipo fabrilista. Domínguez, Enrique. Balón arriba buscando a carreira de Nájera. Vai recibir Nájera no lado dereito. Vai encarar por aí a Ian. Continúa Nájera, pode entrar dentro da área. Falta clarísima
de Ian que vai levar cartón. Foi ao suelo Ian sen moito sentido, a verdade, e cometeu unha falta clarísima sobre Nájera e a piques estivo de cometer penalti. Sorte para él, lástima para o bo de Nájera, que a xogada estaba un pouquiño antes da liña da área, porque senón que era un penalti como unha catedral. Bueno, vai a ser falta para o Fabril, como están vendo no lateral da área, no lado dereito do ataque. Balón que está ademais pois na zona intermedia, pegadiño a liña de cal, e na zona intermedia entre o pico da área e a liña de fondo. Está Enrique, que pode pegarlle directo ou pode poñela. Minuto 64, vai o Fabril, vai Enrique, levanta a man dereita, veremos se lle pega ou opta polo centro. Enrique o golpeo, aí vai o número 10, pegalle Enrique, fora! Tratou de buscar o pau contrario, a escuadra contraria. A pelota marchou fora. Saque de meta para o Numancia. Estaba mirando un pouco a historia deste Mustafa, 37 anos do Numancia. Pasou por Andorra, polo Logroñés, polo Amorebieta, polo Ebro, polo Lleida, polo Egea, polo Tarazona, bueno, por un montón de equipos do fútbol español. A verdade é que moitos anos e agora sendo capitán do Numancia. Chegou ao equipo de Soria no ano 2023. Por tanto, esta é a súa terceira tempada como xogador do equipo numantino. Balón para o Fabril. Dende o lado esquerdo. Xogará o equipo de Manuel Pablo. A pelota marcha fora agora. Saque de lateral para o Numancia. Enviando Fermín a carreira por aí de Álvarez. A pelota volve a sair de banda. Minuto 66, recibe Juancho. Lado esquerdo, tocando para Fermín. Fermín tratando de poñer o centro de Fermín. Acaba sacando a defensa do Depor. Quédalle a Nájera. Nájera continúa e acaba recuperando agora o Fabril, ainda que aparecía por aí Alain para pelear a pelota. Marcha directamente fora, será saque de banda para o equipo do Fabril neste minuto 66. 2-1 está gañando cos goles de Noé de Nájera. Descontou para o Numancia Álvarez. Xogará de banda o equipo de Manuel Pablo con Mané dentro do lado esquerdo. Tratando de encontrar un compañeiro, combina. Pelota longa arriba. E o Coiro acaba na zona defensiva para o Numancia. Balón arriba, baixando Juancho. Tocando en combinación aí. Agarrón de Teijo, falta para o equipo de Soria. Vai ser unha falta dende o lado esquerdo. Estará a uns 10 metros, 15 do que sería a frontal da área. Un pouquiño escoradiña. E imos ver quen vai a ser, Fermín ou Álvarez. Suben varios xogadores ao remate. A piques de chegar ao Ecuador desta segunda metade. 2-1 gana o Fabril. Álvarez e Fermín. Xogador dereito e outro zurdo. O balón de Fermín colgado ao segundo palo con moita altura. A pelota prolongada dentro da área. Acaba sacando por aí Domínguez. Hai que sacala. Cae dentro da área en Solgovil. Trataba de despexala. Finalmente consigue Nájera sacar a pelota. E trata de buscar arriba Fabián. Cortou por aí como puido Alain. E balón de banda para o Fabril. Do lado dereito. Cando vai haber dous cambios. No Numancia vai entrar Bonilla. E vai entrar tamén, imos ver quen é outro,
o número 23 que Yannick marcha do campo. Fermín e o outro que marchou non podemos verlo, creo que era Néstor. Entran Yannick e Bonilla, agora recompoñemos, pero evidentemente pois Bonilla colócase de lateral esquerdo e agora veremos onde xoga Yannick. Olle disparo, córner, pelota en córner para o Fabril. E si confirmamos que se marchou Fermín e tamén marchou Néstor. Entraron Bonilla e Yannick. Bonilla colócase como lateral esquerdo, Yannick veremos agora que posición colle, pero vamos, básicamente vai a ser aí na zona central do campo. Bueno, córner dende o lado esquerdo do ataque para o Fabril, minuto 69, Nájera e Enrique, o golpeo, levanta a man dereita Nájera, parece que será un encargado. O centro de Nájera, balón moi pasado, segundo pau, o remate de Samu, acaba rebotando un xogador do Numancia, sigue o ataque, pelota para Samu, toca atrás para Fabi, Fabi amaga, quere marchar en velocidade de Yannick, o centro de Fabi, acaba cortando o Numancia, queda pelota para Noé Carrillo, volve outra vez con Fabi, Fabi vai encarar, pode poñer o centro, prefire xogar atrás para Noé, pico de área, lado dereito, aguanta Noé, xa se recompón o ataque do Fabril. Ollo agora o error de Mané, a pelota con toda a vantaxe para Samu, que non se vai complicar, vai xogar atrás para o gardameta Hugo Ríos. Xogando Ríos dende atrás, tocando para Ensongovil, que aparece en zona de creación, enviando para Teijo, cruza divisoria, xoga atrás, toca rápido o Fabril, Teijo pode chegar ao borde da área, continúa Teijo, toca para Ensongovil, Ensongovil, apertura, recibe Fabián, o centro de Fabián, segundo pau, remate, que paradón de Iván Martínez, que paradón de Iván Martínez, o remate de Nájera, prácticamente na área pequena, mete o corpo, o gardameta do Numancia salva o seu equipo, do que ia ser o terceiro gol, o segundo de Nájera, sigue atacando agora Fabi, pelota para Fabi, Fabi mete en interior para Ensongovil, non sei se están fora de xogo, tiro de Ensongovil, o remate fora, o remate de Ensongovil marcha fora, rozando ao pau, á dereita do gardameta Iván Martínez, que antes salvou o seu equipo. Agora veremos, non sei se había fora de xogo, non había, porque estaba enganchado aí de Frutos. O tiro de Ensongovil, que non o pensa cada vez que ten oportunidade, a pelota marchou fora, saque de esquina para o Fabril. Dende o lado esquerdo Nájera, irá o golpeo, vamos a ver que pode sair desta xogada. Levanta man dereita Nájera, varios xogadores ao remate, o balón colgado de Nájera, outra vez segundo pau, iba un pouco pechado, tratando de buscar o gol olímpico, como casi consiguió ante o primeiro equipo Sergio Escudero, finalmente atrapou o gardameta. Ollo agora a contra, ven atacando o Numancia pola banda dereita, balón de Gil directamente para Juancho en toda área, Juancho quería pegarlle, bloqueou Teijo, vai a ser córner para o Numancia. Balón de esquina. Imos ver a xogada. Hai que dicir que o Numancia neste mercado de inverno incorporou ata 6 xogadores. Deles, dous deles están xogando hoxe, o gardameta Iván Martínez e Pablo Álvarez. Córner para o Numancia, dende o lado esquerdo. O lanzamento Bonilla, balón pechado arriba, o remate marcha fora. O remate final de Frutos, saque de meta para o Fabril. No minuto 73 de partido. Seguimos con este 2-1. Cando imos ter modificacións, vai marchar do campo Mané e vai entrar Iker. E vamos a ver cal é outro cambio. Se podemos ver dende aquí outro xogador. Marcha tamén Ensongovil, entra Dipanda. Pois marcha Mané, Ensongovil, entran Iker, que ocupará a posición de lateral esquerdo, e Dipanda, que en principio, bueno, haberá que ver agora con Domínguez, pero creo que vaise colocar como a 9, sí, efectivamente Dipanda, e Domínguez vaise manter na banda.
Bueno, balón para o Fabril no saque de meta. Será Hugo Ríos xogando a súa dereita para Aarón, que avanza, toca en corto para Enrique. Enrique, que boa apertura, que calidade a banda, de que non vai chegar a bo Porto. Recibe agora Iker no seu primeiro contacto co balón, retrasa a posición de Samu, balón longo de Samu buscando por aí a carreira de Fabi, que non vai chegar. Moi longa esa pelota. Saque de banda para o Numancia na zona defensiva. Veremos que pode facer o equipo do Numancia, tratando de avanzar. Outra vez vai forzar un saque de banda. Balón para o equipo de Ángel Rodríguez. Quedanos pouco máis de 15 minutos, máis prolongación para o final do encontro. Parece que ese ímpetu que tiña antes o Numancia despois de marcar o primeiro gol sucumbiu agora un pouco, recupera o Fabril, pero hai falta. Pelota para o equipo do Numancia. Xogando dende atrás, trata de llevar por aí a pelota. Pablo Álvarez finalmente acaba forzando o Fabril o saque de banda a favor. Xogará o Fabril nese lado esquerdo, foi o solo Fabi, non hai nada. Balón longo de Mustafa buscando a carreira de Dani García, toda a vantaxe para Aarón, que envía para o guardameta Ríos, encontrando outra vez o de Aarón na zona defensiva, busca agora no desplazamento longo a carreira por aí de Dipanda, non vai chegar. A pelota queda para o Numancia, non controla agora un futbolista do equipo numantino, e ven o ataque do Fabril, trataba de levala e que recuperou o Numancia buscando montar a contra por medio de Juancho. Apertura banda dereita, recibe por aí Alain, o lateral dereito, zona de 3/4, pode poñer o balón interior, buscaba a Juancho, acaba cortando a defensa, a pelota sai rexeitada de Frutos de cabeza, trata de baixala por aí Domínguez, a pelota queda para Dipanda, que non vai poder controlar, vai gañar na zona defensiva, neste caso Ian para o Numancia, tocando para o guardameta Martínez, toque en corto para de Frutos no desplazamento longo, non chega a ninguna parte. Saque de lateral para o Fabril. Xogará Iker. Balón de Iker, combinando con Nájera, outro pelotazo de Iker. Toda vantaxe aí na zona defensiva para Bonilla. Combinación atrás para o guardameta Iván Martínez. Pelotazo, erro, recibe Fabián. Fabián en zona de 3/4, quere meter por dentro para Dipanda, acaba cortando o Numancia. O resiste quedaba para Teijo, non controlou Teijo. Toda vantaxe para aí para Domínguez. Recibe Domínguez, divisores dos campos, xira sobre si mesmo. Retrasa finalmente para Aarón. E Aarón atrás para o guardameta Ríos. Ríos xoga en longo, busca Dipanda, prolonga Ian de cabeza, vantaxe no lado esquerdo para Bonilla. Bonilla quería levar a pelota, meteu pelotazo, veremos a quen lle cae. Domínguez, rápido Mustafa na recuperación, quería tirarlle un caño agora a Teijo, non puido, retrasa Mustafa para o guardameta Martínez. Arriba para Domínguez, non chega. Balón de banda para o Fabril, recibindo aí Dipanda, a pelota marcha fora, saque de lateral para o Fabril, que ve como sigue correndo o tempo, sigue avanzando o reloxo e cada vez está máis preto dunha victoria que sería fundamental. Balón para Domínguez, combinación con Teijo. Teijo quere vir por dentro. Xoga ao lado esquerdo, onde recibe Iker, combinación con Fabi, que recibe pegado a línea de cal.
trata de buscar una prolongación a Nájera, que aparece por esta banda izquierda. Ven Nájera, va a encarar a De Frutos, continúa Nájera, intenta combinar con Fabi, borde de área, pelota para Enrique, toca en corto para Noé Carrillo, Noé dentro de área, combinación, pared rápida, va a engañar en línea de fondo, o centro segundo, Pau, marcha directamente fuera, saque de meta para Numancia. Sacará de meta o equipo numantino cando imos ter máis cambios, creo. Veixo que marcha Noé. Ai, non, cambios no Numancia. Pois marcha o número 12, Álvarez. Entra co 7, neste caso Hugo. Hugo Matos, o número 7. Xogador que chegou este ano da Sociedade Deportiva Compostela. Pelota que queda para Nájera, trataba de realizar a apertura, cortou Alain, ollo ataque do Numancia, ven agora Alex Gil pola banda da dereita, pode poñer o centro, pelota borde da área, Alain, aguanta Alain, o tiro de Alain, o remate segundo Pau, gol, pero había fora de xogo de Dani García, menos mal, a xogada de Alain, o remate en área pequena de Dani García non protesta moito, así que entendo, veremos agora a repetición, o malo que non vamos ter un tiro de cámara moi preciso, pero eu diría, si lo temos fora da imaxe completamente, o balón aí, sí, está moi só, parece claro, o fora de xogo de García. Bueno, pois pelota para o Fabril avanzando por o lado esquerdo, ven Fabi, sigue Fabi, continúa, toca para Domínguez, borde da área, pode chutar Domínguez, ai, quedouselle o coiro aí enredado nas pernas que le saca la Yannick, ainda que vai recuperar agora por medio de Nájera, o Fabril, o dentro de Nájera, fora. A xogada de Nájera, o tiro final, marcha fora, rozando a escuadra da portería do Numancia. Vemos aí a recuperación, o balón para Nájera, busca con perna dereita, poñela na escuadra, vemos aí a xogada, o tiro, e a pelota marchase fora, pedía Dipanda no segundo pau o balón, e agora falta de Bonilla, que vai ver o cartón amarelo. Agora hai aí empurrones, Enrique, Yannick, Bonilla, que lle día non é que este tranquilo, e vai a ser pelota para o Fabril. Non sei se vai ver, si, ve o cartón amarelo Enrique pola xogada, eu creo que pola súa disputa con Bonilla. E balón para o Fabril no minuto 81 de xogo. E a pelota vai a ser para o equipo deportivista. Preparado o número 10 para xogar. Amaga un lado a outro e toca atrás. Balón para Hugo Ríos, tocando en corto, agora sube un pouco a línea de presión Numancia, chegando na zona de defensa Ian, trataba de buscar aí un compañeiro, non vai chegar finalmente Alex Gil, xoga rápido agora o Fabril, Nájera, o tiro de Nájera, fora, o lateral da rede, o tiro de Nájera dende lonxe, saque de meta para Numancia. Preparado Iván Martínez para poñela en xogo. Vamos aí. O balón para Nájera. O tiro final. A pelota que marcha fora, sigue atacando o Fabril, ainda que agora recupera o Numancia, tratando de sair dende atrás por medio de Hugo, tocando na banda esquerda para Bonilla. Bonilla quere seguir ca pelota, trata de encontrar a Juancho, combinación por dentro, Yannick vai perder a pelota e ollo esa prolongación agora de Nájera para entrar de Dipanda por banda dereita, Dipanda dentro da área, quere marchar, que forte está Dipanda, chocou con el o futbolista do Numancia e vai a ser saque de esquina para o equipo deportivista. Vai haber cambios no Fabril, temos dous xogadores preparados e vai marchar Fabi. E diría que vai a entrar Cortés.
e outro é marcha Fabi, entra Cortés. E agora veremos quen outro xogador que se retira, non xa vai por aí en Nájera. E entra no seu lugar Garrido. Vai o córner dende o lado esquerdo. O golpeo precisamente Cortés, o balón colgado á área. No primeiro pau rematou un futbolista do Fabril. Non colleu porta, saque de meta para o Numancia, que xoga rápido por medio da Alain, por este lado dereito. Quere avanzar a Alain, toca a banda. Aí xoga Hugo atrás, a zona defensiva para Ian. Ian volve na banda, agora recibe Alain, buscando na profundidade de entrada de Hugo, que ven con velocidade dentro da área, perna esquerda, no lado dereito do ataque. Agora acabou cortando a Iker, que eu creo que exagerou tamén un pouquiño a caída, pero acabou forzando a falta. Pelota para o filial deportivista. Queda no solo Iker, un pouco mancado, arañando segundos o cronómetro. E balón para o Fabril. Xogará Hugo Ríos dentro atrás. Veremos se en corto ou en longo, ainda que estes minutos xa paga a pena non pensalo máis e xogar en longo. Veremos quen queda coa pelota. Iker. E balón de banda para o conxunto deportivista. A pelota acaba cortando o Numancia, trata de buscar un desplazamento arriba. Non pode. Saque de lateral para o equipo do Fabril. Xogará Iker. Minuto 86. Preto do final, vai o Sordi Panda, dio árbitro que non hai nada. Gil tocando para Hugo. Hugo con Mustafa. Este atrás con Ian Bonilla. Lado esquerdo, combinación rápida con Juancho. Quere xirar Juancho. Non puido. Balón de banda para o conxunto visitante, para o Numancia, que está caendo 2-1 aquí no campo Arsenio Iglesias, no Deport Training Center. Con 2 goles na primeira parte de Nájera e de Noé. Descontou Álvarez, pero polo de agora non é suficiente. Prolongación, manda dereita, pode chegar Alain para poñer no centro Alain, pero dentro da área o remate fora. O remate de Alex Gil, colleu o coiro moi alto, rematou según viña, mandou unha directamente fora, saque de meta para o equipo de Manuel Pablo, que estaría recuperando o liderato deste grupo 1 da segunda ref, e dando un paso bastante importante, xa que xa deixaría o Numancia, que en principio era un dos principais rivais que podía ter nesta categoría, pois estaría poñendo unha distancia de 13 puntos a falta de 30 por xogarse. Por lo tanto, pois sería unha moi boa nova. Agora hai falta a favor do Numancia. Unha falta que está 5 metros por diante da divisoria dos dous campos. Un poquinho máis, 7-8 metros. No perfil esquerdo, e vai a ser Bonilla o encargado de colgar. Minuto 87,5. Xoga rapidamente, pelota que recibe Juancho na banda, vai poñer no centro de Juancho, balón colgado ao segundo pau, remate en marcha directamente fora, vai a ser saque de esquina para o Numancia. Sube xa con todo o equipo de Ángel Rodríguez. Preparado Bonilla para executar dende ese lado esquerdo. Levanta
a man esquerda, o centro de Bonilla, balón colgado a área, hai de todo, un xogador ao suelo, saca o Fabril, a pelota queda rexeitada outra vez para o Numancia, o centro do Numancia, o segundo pau, sai de Ríos, que lánzase o Chan, atrapa, pero quere montar rápida contra, balón longo buscando a Dipanda, sai o porteiro Iván Martínez para cortar, estivo atento e volve a recuperar o equipo de Soria, saindo dende atrás, Juancho xira perfectamente, continúa Juancho, vai ao suelo, vai a haber falta cometida por Garrido. Vai a ser outra ocasión para o Numancia de colgar a pelota. Porque un balón aí pouco por diante do círculo central. Outra vez Bonilla o golpeo. Será o número 3. Dille o árbitro Bonilla que Dipanda non esta distancia. O balón colgado arriba, acaba sacando o Fabril o rexeite e para Noé Carrillo que quere avanzar co Coiro, deixa atrás, continúa, trataba de levala, sí, vai na levar, non, quedou para Hugo, do Numancia, agora Hugo vai ao suelo, falta que pita o árbitro, non sei a cantidade de faltas que pode ter pitado hoxe o árbitro, pero é unha auténtica locura, ou seja, pitáronse moitísimas faltas neste partido, non sei se tenemos despois estadísticas, pero vamos, unha barbaridade. Bueno, é unha falta dende o lado dereito do ataque, estará uns 15 metros do pico da área, e vai a colgar o Numancia, evidentemente, cando estamos a piques de chegar ao minuto 90, teremos unha prolongación, imagino que de 4 ou 5 minutos, como sempre, imos ter complicado poder vela, pero bueno, veremos. Vai a falta, Bonilla golpeo para o Numancia, cando se vai cumprir o minuto 90, trata de empatar o equipo de Soria, Bonilla levanta a súa man esquerda, o balón colgado ao área, o remate, non chega, acaba quedando a pelota para Teijo, ten que sacarla de aí, pelotazo de Teijo arriba, buscando a carreira de Dipanda que vai pelexar o Coiro con Alain, acaba gañando agora a pelota, o equipo fabrilista ben Dipanda, quere marchar en velocidade de Alain, está forte Alain tamén, a pelota marcha fora, di o árbitro que saque de meta, Dipanda pedía que era córner, ou pitaronlle falta, non pitaronlle falta Dipanda. Bueno, pois é máis flipante o tema da falta, porque eu non me falta por ninguna parte, como moito podía ser saque de meta, pero falta non creo. Bueno, Iván Martínez Apoñela, xa estamos no engadido, como lles digo, creo que iremos ata o 94-95, balón arriba de Martínez, buscando aí os seus compañeiros, prolonga Yannick, a pelota queda precisamente para o número 23 do Numancia, falta outra vez. Nova falta que pito colexiado. Pelota para o Numancia e outra vez que van colgar. Esta pelota sí que está, nada, na divisoria dos dous campos, no lado esquerdo. E dende aí Bonilla, que parece que vai tratar de poñelo centro. Sube todo o Numancia. Prácticamente todo, menos o porteiro. Están todos arriba. Bonilla, preparado para colgar. Tira moi fora da área. O Fabril la liña, aí vai Bonilla, o balón arriba de Bonilla, acaba sacando o Fabril, que pode montar a contra, pelota para Dipanda, quere peleala, acaba gañando a defensa do Numancia. Vamos ver agora, parece que quedamos en imaxe polo momento, a ver se podemos recuperala. Tamén sería mala sorte quedarnos sen imaxe neste último tramo do partido. Xa saben que está gañando o Fabril por 2-1 o Numancia, cos goles de Nájera e de Noé na primeira parte. Marcou Álvarez para o Numancia no inicio da segunda metade, e agora lamentablemente é que non estamos podendo ver imaxes do encontro. A ver se recuperamos a conexión con ese Campos en Iglesias, con ese Deport Training Center, porque a verdade é que estábamos na parte probablemente máis emocionante do partido. Xa ven que o tempo sigue correndo, polo tanto estamos tendo problemas coa recepción da imaxe. E como digo,
no caso de que o Fabril gañase, mira, aí recuperamos, nada, todo sigue igual, perfectamente, 2-1 sigue gañando o Fabril, agora ese balón arriba de Garrido, que non vai chegar a ninguna parte, saque de meta para o Numancia, xogando Iván Martínez enviando para Ian, vai ao suelo Ian, a recuperación de Noé Carrillo, que pode ser boa, non estuvo rápido Noé na xogada, agora Noé que protestaba o árbitro, eu creo que vai gañar un cartón amarelo, que pase que agora o colexiado non quería parar o partido para eso, pelota de Ian, acaba recuperando o Fabril, finalmente non, ven o ataque, o Numancia nunha das últimas que lle quedan, Alain, borde da área, pode chutar Alain, o balón interior, quedalle a Gonzalo, ninguén a saca o remate fora, ainda que vai a ser córner para o Numancia, e vai a subir con todo o equipo do Numancia. Vemos aí a xogada, a pelota para Dani García, que lle quedaba aí, menos mal que cortou un futbolista do Fabril. Estamos no minuto 94, vai vir o córner dende o lado esquerdo, Bonilla golpeo, o balón de Bonilla colgado, pasease, estaba o porteiro, remate, ollo que non hai porteiro, saca o Fabril, non hai porteiro, non hai absolutamente ninguén, ou chega alguén de Numancia ou chega alguén do Fabril, chegou finalmente Alex Gil para o Numancia, bloquea aí Cortés, e final. Remata o partido no Deport Training Center no campo Arsène Iglesias, gañou o Fabril por 2-1 ao Numancia, os goles de Nájera e de Noé na primeira parte que foron suficientes. Álvarez descontou para o Numancia no minuto 50, pero o equipo soriano non puido darlle a volta o encontro. O Fabril, que vai a quedar momentáneamente como líder con 49 puntos, ten que esperar o que pase esta tarde no partido do Real Oviedo B, que ten aínda un encontro pendente, neste caso que vai xogar co Lealtad, pero estará nesa primeira posición polo menos hasta que remate ese partido con 49 puntos. O Numancia queda na séptima posición, ollo 36 puntos a 3 do playoff, pero podería rematar a xornada moito máis lonxe. A próxima semana o Fabril, que vai a visitar o Bergantiños, será concretamente o domingo a 5 da tarde, pola súa banda o Numancia a próxima semana recibirá o Burgos B tamén o domingo a 5 da tarde no estadio de Los Pajaritos. Despedimos dende aquí da man auga de parada esta retransmisión na que o Fabril venceu 2-1 ao Numancia. Teñan unha moi boa tarde. Ata logo.